As adegas do Salnés cualifican os viños do 2019 e as súas vendas como excelentes. A comercialización dos caldos da denominación de orixe Rías Baixas ven aumentando nos últimos anos. Unha evolución que se verá freada pola crise sanitaria provocada polo coronavirus neste 2020. Aínda que os viñedos continúan co seu habitual ciclo de vida, a corentena pasa factura á comercialización dos viños do Salnés. As adegas súmanse á parálise dos servizos de restauración. Hace que la restauración esté parada y nosotros apoyemos esta situación y, por tanto, también comercialmente nos encontramos en una situación de parada. Esta parada, polo de agora, non afecta as vendas internacionais. Las ventas internacionales habían sido antes de esta situación, se habían servido bastantes pedidos que llevan a que el canal de comercialización exterior pues esté lleno y estamos esperando una respuesta de si se va a consumir en los tiempos estimados o también va a sufrir una parada como estimamos. As adegas aproveitan esta situación para realizar os traballos de coidado dos viños. Esta situación que estamos viviendo ahora mismo permite trabajar en bodega y, sobre todo, cuidar los vinos durante el invierno. Esto nos ayuda a alargar el proceso de crianza sobre lías, así como facilitar una estabilidad tartárica de los vinos tranquila y más pausadamente que como lo solíamos hacer habitualmente. As adegas consideran que é imposible valorar como este parón vai afectar as vendas. A pesar diso, dende o sector non dubidan en colaborar na loita sanitaria, xa sexa cedendo material ou con doazóns económicas, como é o caso de Zamora Company, a propietaria de Mar de Frades, que doou 400.000 euros aos colectivos máis necesitados.